estamos aquí no Concello do Pino. Para os que non o coñezades, o Pino é un concello da provincia da Coruña, que está na comarca de Arzúa. Linda con Santiago, con Arzúa, con Oroso, con Boqueixón. Ten 13 parroquias, unha extensión de 132 km² e case 5.000 habitantes. Se algún fixeste o camiño de Santiago, pois tivestes que pasar forzosamente, se fixestes o itinerario francés, polo Pino, porque a penúltima parada do camiño, antes do Monte do Gozo, está aquí en Pedrouzo, aquí moi cerquiña de onde nos atopamos, na parroquia de Arca. De feito, o Pino é o concello de Galicia que ten máis quilómetros do camiño francés, ten un total de 18. Como podedes ver, no escudo hai unha árbore. Entón isto ten levado a moitos a pensar que o nome era unha traducción feita así a medias do castelán, porque originariamente o concello chamárase El Pino. Pero sería unha traducción mal feita, porque en galego tería que ser o Piñeiro. Porén, membros da Asociación Cultural A Chaira, unha asociación daqui de Arca, teñen estudado ao respecto e determinaron que non está claro que o nome se vincule coa árbore, porque pino é un termo que efectivamente existe en galego, aínda que ten outras acepcións. Unha delas é a de empinado, e tendo en conta a orografía deste concello, que en efecto é moi empinado e costento, pois todo apunta a que a orixe do nome podería vir dai e non estaría relacionada coa árbore. Con respecto ao escudo do concello, é interesante comentar que existe xa documentación do ano 1845, que é unha data bastante próxima, parece ser, a cando se constituíu o concello, tal e como o coñecemos hoxe, selos municipais nos que aparece unha árbore dunha soa copa, moi parecida a que vemos hoxe no escudo. Realmente neste escudo, se nos fixamos, pois poderíamos interpretálo ao mellor como un carballo ou como un piñeiro, pero máis ben parece un piñeiro real, propio da zona mediterránea, non os piñeiros que abundan por aquí.